Se un galego vai convidado á casa dun portugués e lle di que a súa comida está exquisita, o anfitrión portugués entenderá que non lle gusta, que é moi rara. E se lle facemos un regalo e o portugués nos di que É espantoso. non o debemos tomar a mal, porque nos está dicindo que é admirable, maravilloso. En portugués, Esquisito. quere dicir raro, extravagante. En cambio, Espantoso. quere dicir admirable. E Raro. só significa pouco frecuente, non extraño nin anormal. Estas tres palabras poden dar situacións conflitivas. Borracho. Que en galego designa unha persoa bébeda, en portugués coloquial pode designar unha persoa moi bonita. Mentres que Chulo. en galego coloquial pode significar bonito. E en portugués só designa o home que explota unha prostituta. Por outro lado, un Puto. pode ser, en linguaxe coloquial portuguesa, un neno, sen que sexa depreciativo. E un, Esperto. en portugués, é unha persoa moi lista. Mulher embaraçada. En portugués quere dicir vergonzosa, non precisamente. Grávida. E por iso, ante unha situación desconcertante, un home tamén pode quedar. Embaraçado. E unha muller, Meiga. en portugués, só significa que ela é cariñosa. Hai tamén palabras que en galego teñen un xénero e en portugués outro. Para nós son femininas a calor, a crema, a ducha, a fin, a postal, pero en portugués son masculinas. O calor. O creme. O duche ou chuveiro. O fim. O postal. E pola contra, para nós son masculinos o garaxe, o sándwich, o valse, que en portugués son femininas. A garagem. A sanduíche. A valsa. E se falamos de número, os sufixos latinos ane, anu e one deron en galego e portugués solucións diferentes. Así, por exemplo, canen, manum e patronum deron en galego can, man e patrón, pero en portugués deron a mesma terminación. Cão. Mão e patrão. Pero mentres no plural o galego só engade un S, cans, mans, patróns, o portugués recupera a variedade. Cães. Mãos. Anões. Patrões. Ben parlat, ben falado. Nalgúns sitios chamanlle cabazo e nel botas o maínzo. Mollo. Es como sabes. Estas pequenas diferenzas entre o galego e o portugués son boas de aprender e por iso lles contamos. Pero é importante sabelas para evitar situacións difíciles. Exquisito significa raro. E espantoso significa admirable, curioso. Por iso os portugueses din que é espantosa a solidaridade entre os emigrantes, que é espantoso que unha muller ás 24 horas do parto estea recuperada ou que unha profesora faga vibrar coa literatura os seus alumnos. É espantoso para os portugueses. Eu unha vez pasei un apuro moi grande en Benfica cando falando con unha muller me referín á súa neta de 11 anos chamándolle rapaza. Inocentemente chameille rapaza e ela dixome, oh meu señor, é unha rapariga, non é unha rapaza, porque rapaza en Portugal é unha palabra moi malsoante aplicada a unha muller. Unha rapariga en Portugal. Ah, pero se van ao norte do Brasil non digan tampouco rapariga, porque ali a palabra malsoante é precisamente rapariga. Ali digan unha menina ou unha garota. Estas cousas témolas que saber para cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro. Abor.